tal, queridos amigos e amigas da Senda do Moucho? Unha vez máis estamos aquí para realizar unha nova etapa do afamado Sendeiro das Greas, o sendeiro máis grande de toda Galicia e que ten como telón de fondo en cuanto a educación ambiental a vida dos nosos garranos, a vida do noso cabalo salvase, o único cabalo salvase de Europa, declarado así pola Comunidade Europea. Un elemento máis da nosa fauna, un cabalo que temos no noso territorio dende a época do Pleistoceno, que é un elemento máis, como digo, da nosa educación medioambiental, do noso patrimonio cultural e do noso patrimonio natural. Aquí, embaixo de este carballo, perfectamente adornado con estas barbas de raposo, un líquen chamado Usnea filipéndula, de aí ven o seu colgar deses fíos, filipéndula, e que comeza desde aquí, dende o alto de Monte Aloia, para percorrer un pouco máis, saindo da Serra da Groba para meternos aínda na Serra do Galiñeiro, aquí, no Parque Natural do Monte Aloia, o primeiro dos nosos parques naturais de Galicia. Imos seguir camiño, agardámonos aquí o próximo domingo, 24 de febreiro, na sexta etapa do Sendeiro das Greas. Ata logo. Vamos,